Para seguir de verdad. Con mérito da Protección Civil á dirección don Gonzalo Gustavo Dono, alcalde das Pradas. As persoas ou os bens de natureza non forestal naqueles de Redondo e de Betanzos a medalla de prata. Creo que temos moitas razóns para estar moi orgullosos das nosos servicios de emerxencia, por suposto tamén os profesionais, moi orgullosos das forzas e corpos de seguridade do Estado, das forzas armadas que se coordinan tamén con todos eles e, ao final, sodes unha gran familia. Eu me dou conta moitísimas veces coas concentracións, cos eventos que se fan, ten que haber un pouco tempo para todo. A parte das situacións tremendas, hai tamén momentos para pasalo ben, momentos de compañerismo e momentos que siguen explicando que o máis importante son as persoas e aquí temos que estar moi orgullosos das persoas de Protección Civil. Por lo tanto, hoxe queríamos recoñecelo. Moitísimas gracias e a seguir traballando. Moitas gracias.